tío. Bueno, estamos no programa... Ai, vai, que me matan. Vale, bien, fresco. Oxe, e no ti de que ves sendo, casi me levan por diante. E ainda non recollín o invitado. Oxe o invitado van ser unhas risas, xa veredes, porque eu non espero nada deste home. Teño medo. É un asesino? Quen será? Quen será? Hombre! Quen é este home? Como andas, rei? Sabes que casi me tengo frenada aí, casi No, no vimos os 4. Me cago na virgen. Pero vas a montar conmigo, tío. ¿Tú estás seguro? Pero que che pasou? Pisache en plan en braga? Non sei, tipo, meteuse na rotonda e dixo, vai, como xa, antes de meter este home. Empezar. Bicho vídeo do pavo que se chimpa fora co coche e dice, trache un pouco fuerte. En serio? Non me chimo. No, tío. ¿Qué te pasó, home? ¿Cómo? Hostia, entraste un poco lanzado, ¿eh? Ah, que va, que entraba despacio de todo. De esas rodas lampidas, Antón. ¿Villeches Isra? Sí, marchou o coche e xusto na curva. Anda, hostia. Un tipo que está co coche volcado. E veño un vel, a roda girando. Mira, ten as rodas lampidas. Bueno, non che pasou nada, menos mal. Ese vídeo é legendario, Ese vídeo mundial. Aquí en Galicia temos vídeos deses de coches. Viches o do teniente alcalde, o alcalde da Golada, que está cun trator arrancando un panda. Será verdad. Sí, o panda está no monte, está co trator quitando con cable. E rompe un cable e vai o panda polo monte abaixo. Escoito só, me cago en todo, cojones en todo ali. Sí, que vai como de lado. Sí. Sí. Brutal, tío, brutal. Ese é o teniente alcalde da Golada. Pero tú tens unha información aquí. O alcalde da Golada, que por certo, o partido político da Golada é o partido Anticorrupción e Xustiza. Hostia, cuidado, De Tuberno. Por corrupción. Non cho creo, tío. Por presentar unha depuradora, unha cousa así, tío. Bueno, Pablo Meix. Bueno, que tal? Quen eres? Gabi. Que me asendo? Aquí estou, pois son un desgraciado, porque veño de resaca, non sei. Increíble, tío. Aquí estou cara gafas aí, Nada, tipo con as gafas, tío, rollo Michael. rollo Michael Jackson, famosito. Eres fan de Michael Jackson. Gran fan, Tío, por qué? gran fan e defensor. Defensor de Michael Jackson, ¿eh? Sí, somos poucos, pero ainda estamos. ¿Ti pensas que sí? No, él é inocente. Inocente totalmente. Sí, de repente aquí xa empezamos con juicios. Juicios, ¿eh? 100%. No, a xente que, o sea, os rapaces aos que lle decían que lle facía cousas. Tal aí, que... Un documental e nunca se... Os propios rapaces, cando medraron, dixeron, no, se no xuicio dixen que sí, foi porque me forzaban meus pais. Porque querían sacar pasta. Sí, pasta, bueno, a ver. Sí, un deles era Macaulay Culkin, que é o de Solo en Que é o padriño, non? O nuevo afillado de Michael Jackson. Eso non estou tan seguro, pero sí, pode ser. Non sei, vou escoitar aí. Que gran artista, tío. Pa gran artista que teño aquí ao lado, Gran artistazo, tío. Gran artistazo. É mutuo. Cando nadie miraba pa él, nos bares. Joder. Guasi, tú estabas aí, Tío. Nos moros nos que había en plan 7 personas, Tío. tú eres... Tío. Sin él eran 6. Tío, pa ti ten que ser a hostia ver esa evolución, tío. Sí, é verdad que... E sabes o bo desa evolución? Que te preparou psicológicamente se algún día estás un bolo e nadie se rí, tío. Pois sí. Psicológicamente estás tanqueado, Sí, e a veces pasa porque tens que actuar a unha convención de así un panda de ricos, sabes? Que che queren que presentes un evento e son super estirados, entonces tú chegas ali, fas os 20 minutos e pa eso labra. Para ser unha merda igualmente. Sí, está bien. Hola, soy Troy McClure. Joder, tío. Tal vez me recuerde monólogos como Michael Jackson era inocente. Ou Trompo na rotonda tamén. E ti acordas do primeiro día que te montaches... O sea, que tuveches nun monólogo, ainda que houbera 4 vellos. O primeiro foi en Ourense. Non foi ben o primeiro, Sí. Había moita xente. Era un concurso. Hostia, o primeiro. Vale. Era un concurso, éramos 4, creo. E eu non ganei, Pero recordo moi bo risa, recordo bo ambiente. E acordo que o que ganou, que era de Lalín,
E seguirá sendo, tampouco aí pasaría nada. Díxome, hostia, vente a Mamelalín, que ten un local, e actuamos os dous alí, que me gustou o teu rollo. E fun, e comímonos unha mierda Pero os dous. gorda. Buah, Os dous, non se riu nadie. Pero bueno, é como eso, tú, a veces enches, a veces funciona, a veces non. E sabes que, acordaste que dixeras no monólogo? De sobre que era? Creo que era salir festa e... De salir de festa. Falaba de... Tiña unha peza que agora xa non a uso, en verdad, pero... Dicía que a xente cando... A xente non lle gusta pagar roupeiro na discoteca. O que fai é... Se tú deixas unha chaqueta sola nunha esquina, esa chaqueta está en risco de ser roubada. Sí. Ahora, se tú te xuntas con 10 amigos e fodes unha pila de 10 chaquetas, ese é impenetrable, ese é como... Aí non vai pasar... E se rouban, máis será que sexa a miña. A túa ten que estar debaixo. Mentalidade de tiburón, E aí non corre peligro. Entón, é o truco das 10 chaquetas o que te fai... Eso é mellor que o Banco Pastor. Ainda se sigue usando ese truco, Ainda se usando. Sí, sí, porque ves unha pila de chaquetas ali en riba da máquina de tabaco. Tamén. Que É verdade, vai de todo. Que animalada, mítica. tío, unha animalada. Oh, sí que de salir de festa, tío, mi mal. Era algo así, sí. Saliches moito de festa, tío, na tua época. Salín onte, salín, por exemplo. E na súa época tamén salín algo. Pero eu non bebía antes, tío. Sí, ese dato, Eu- sí, xa me dixeches. Eu salía, en plan, hasta os 20 e tantos non empecé a beber. Salía, acórdame que iba ao botellón con bifrutas. Buah, chaval, e non che criticaban por eso? Sí. É máis na universidade, pero... Buah, tío. Pero bueno, despois non... O do bifrutas, do igual. bifrutas. Buah, E ben o do bifrutas. era o primo de... E despois foi cando me botei a perder, pero bueno. Ese é o troco. O primeiro contacto co alcohol. O primeiro contacto con... O teu primeiro contacto cas drogas, sí. Tío, pois foi con 15 anos, tío. A que tomaches? Eu que sei, como serviu o meu primo, que foi A que o bupiña. primeiro... No, fora... Te gosto... Bueno, vodka negro... Vodka negro, buah, tío. Iso que che deixaban... Buah! Ese era unha porcallada... E as gomitadas... Sí. As gomitadas eran petróleo. Sí, sí, era como unha lura. Cando asustas unha lura, fai... Sí, tío. que te chimpa todo. Ah, tío, Sí, asquerosa, tío. Sí, tío. E acordas do licor con... Este non falei El onde. corcoro tenes cacao lá. Con cacao lá. Fiasco. Que era unha porcallada que vías como se cortaba o leite no vaso. Eso non era apto para diabéticos, tío. Ese era terrible, non era apto para nadie. Eso matábate. Cortabos... Buah. Eso era... Era dantesco, tío. Sí, eu non sei, as mezclas que se facían antes eran increíbles, tío. Eran, non sei, eran pócimas, sabes? Vamos a ver que tal sabe isto, pam, pam. Ala, a trajar. A trajar, ese é o meu resumen A trajar. do que eu busco nunha noite. A trajar. A trajar. En todos os sentidos. É o que sexa. Eu que sexa. Cal é a tua fonte de inspiración? Se xa o... Venches a idea, ben... Se a veces venme, eu anoto no móvil, tú como doitas facer? Tamén vai o amor. Anoto no móvil, depois cando teño tempo, ou me coincide, por exemplo, ahora quero facer un vídeo, pero faime falta, e claro, hasta que non o consigo non podo. A mí faime falta algo en concreto, ahora faime falta, sabes estos, o cacharro onde polo papel higiénico que xira? Sí. Pero Sí. destos que teñen un muelle dentro e se encollen, para metelo no... Son os de plástico, non? Sí, biche, pero na miña casa non teño. Entón, hasta que non vaya a casa dun amigo ou alguén que teña esa vaina, non podo facer o vídeo, porque me fai falta eso en concreto. Biche, entón a veces pásame que escribo a idea, pero boto meses sin... Se vas aos chinos, o mío, aquí. E a ver, a eso non chico. Tan cabelo, non? Dis? Os chinos A verdad que non mirei, ten de todo, debería mirar. Os chinos ten de todo, Eso é verdade, o puto. No bazar. Ten un chino igual ten un fijo, un riñón tomado. Sí, madre. Mi madre. O sea, tío, ahora creador de contido, para ti, bueno, creo que eres antes monologuista que creador de contido. Antes foi un cómico. De feito, as redes foron un pouco para buscar xente, Pues, para metela, para que me visen ver. Tal. Joder, a verdad que a mí fai, sí, te digo, fai moita ilusión porque ver da nada, ver o que eres ahora, tío, con o Way Johnson, tío. Buah. Ese tipo ten que ser puto. Bueno, tú estarás máis posto da movida do difícil que é medrar Buah, a nivel físico, Ten pero un tipo que mide 2 metros. eu acórdome, tío, deu-me unha aperta
O tío é moi cariñoso, o tío é un 10, Así se ve. Non sei se despois é un falso da vida, pero con nós portouse de 10, co público, acercaba, vexi que os famosos a veces son medio... Sí, tal. Exquisitos, non me... Inspírame boa aula, Pero no, o tío, que tal, sei que, bum, estábamos Andrea Compton máis eu, deu unha aperta, e a min, acórdome que me fixo de, sabes? Buah. E eu fixen así, eu funlle facer tamén a de, Pero e como non me daba, toquei o ombro, fixenlle, sabes? Eu estirei a mão así, toquei o ombro, eu non lle din chegou á espalda, tío, ás costas. Pero este tipo é un cabalo. É como... Creo que pesa 120 kilos ou unha cousa así. A veces é máis fácil, é máis tamén. Se ve, tócalo tío como tocaron a ego, dice, pero isto é que raza. Eu quedei, paro. Claro, isto é bon género. Tratante, como a Henry Cavill. É verdad. Ese plot twist. Buah, quedei loco con esa Eu chama. pensaba que era fake. Eu, aparte iba vestido como se fora o tío de Dodro, sabes? Iba vestido con unha camisa, que daste co dato? Increíble, pero era tratante, iba co outfit de tratante de vacas, tío. Faltaba sacar os billetes así enrollados. Cantos comentarios de eu podo ser a súa vaca rubia, podo ser a súa rubia. Bueno. Tamén podría ser eu, Amor, comprou nos ao final, non? Non teño idea, para querer montar unha garaxe onde, alá, en Reino Lá, en Reino Unido. Sí, quere levar as vacas para lá. Hostia, pero mercounos, creo que as mercou ao final. Creo que o tío tiña, non sei se, porque é a raza de aquí, non? A vaca rubia galega, A vaca rubia. Comprou unha, e o tío non sei se tiña 30 ou así. E dice, canta 30, sí, compro, quero máis. Dice, non teño máis. O tío me pedía máis. Pero aparte pagarías, ben, todas. Chío, A vaca rubia galega, sí, non montaba a puta granxa de... totalmente, tío, Que va. personaje, tío. Bueno, te he dicho unha pregunta moi personal. Eu se me queres responder, Por favor. pero tengo que che dicir. Pois ainda non estou circuncidados, a tua dúbida. Eu sí, Sí, era o premio de Fimos. casco alemán. O tope. Hostia, casco alemán. Sí. Certo. No, está escape libre. Casco- Escape libre totalmente. A escape libre. Tens máis sensibilidade, Eso din... Sobre todo ao rozar con todo. Claro, Estás descoberta, tío. claro, tío. Estás a intemperie un pouco, non hai un paraguas aí. Nada. Pero bueno, ten outras vantaxes. Bueno, foi con 11 anos, Se chegas con 19 ou así, Sí. é máis putada, Sí. Que estás aí todos os puntos, Xa. ereccións involuntarias, salten todo. Todo salta todo. Verdad. Salta todo. Pois a me pregunta, joder, que non sei como plantearse. Aí vai. Tralé ou tralá? Con liri. Bra, non pode ser, tío. Non pode ser. Mira, o do brain rot italiano este. Mira, Eu non sei de onde saliu. non sei. Non sei que clase de... Eu creo que define moi ben a xeración da hora de internet. Sí. Do aleatorio, Tal cual. que é todo, Tal cual. non ten sentido, pero canto Tal menos cual. sentido teña, mellor. Mellor Porque chega un... eu se teño que escoller entre esas dúas. Non, escollo que é. Stripi, tropa, tripa tamén me sirve. A min gusta... La a min... vaca, a vaca Saturno. Esta é boa. A min gustame un que non é moi conocido que é Glorbo, fruttodilo. Ese bicho, é un cocodrilo pero ten unha sandía. Ah, sí, que sí que E de Glorbo, fruttodilo. E di unha frase. É por día unha frase, pero non sei Ti que. sabes que é moi hardcore o que di bombardier crocodilo, verdad? Si, bombardagaza e... Chaval. Sí. E o outro de... Porco dio, porco. E o tralalero, tralalá. Porco dio, Porco dio, o sea, puto dios e puto alá. O sea, o pavo... non sei... O rollo é que non sei por que usa esas expresións, sabes? Porque tens que indicar a IA. Xa, Claro, o sea, por que ese hate? xa. Pilla nos comentarios. Si supieras lo que dice, no publicaréis tanto. Pero non sei, a música, todo, é absurdo todo. Sí, non... Porque se trola, e mete un fogonazo de audio. Sí, esa entra como... Sí. Como con unha distorsión. Bombardiro, crocodilo. É o alligatore volante. Esta canción Super tétrica, super perturbadora do fondo. perturbadora, Sí, tío, de Dross, ¿sabes? De Sí. top, mi top 10. Los jóvenes más peligrosos de la historia de Perú. Número 8. Increíble o Dross. Pero Dross ahora está loquísimo. Sí. Está nunha época moi zumbada. Que anda a facer? Pois, acordaste do... Sabes quen tamén vai mal? Acordaste do hipoteca tipo fijo? Diche ese tipo agora?
Simón Pérez, él sí, charo. Hostia, síguelo, Sí. O... Síguelo, o sea, síguelo. salen en Twitter, tío. Claro. Para que Eu vino en TikTok. Tío. Pobre fulano, Tivera o vídeo original. Original. Que fora super viral, porque aparte eran dous tiburón supuestamente das Pero, fadas. sabes que é o mellor? Que tiña razón. Tiña razón. Era o tipo fijo que había que pillar. Hijo, tío. De unha, De unha. A ver, o tipo non é parvo, tío. De feito sacouse 1 millón de pavos agora. Nun negocio de marihuana. Que diso? Sí, Pero tío está... en Macedonia, tío. Pero ahora mismo claro, ten como 2 toneladas de marihuana que non pode vender. Por qué? Porque non dá vendido. E para conseguir uns inversores da hostia. Pero tío, fumando nunha botella de plástico, sabes? Así, black. Isto de... Ten un problema, dixo que se iba a meter nun centro de desintoxicación. Oh, me cago que ten, o xa fai. Sei que levantabase que necesitaba meterse un tiro. Sí, estaba fatal, pá. Chaval, tío. Que aparte sí que daban 1000 pavos a baita a Cañada Real a comprar a droga, tío. Dígame. Si fai un IRL, Bruh. tío, é xa surrealista, tío. Surrealista. Sí. Pareceme increíble. E bueno, e ti, ahora que te rodeas de peña que ao mellor igual ti seguías, como vives eso, tío? É surrealista, tío. Ainda me pasou onte, onte está sendo emo ahora o Festival de Comedia de Coruña. Estes días está Galderbar, está La Ruina, están moitos cómicos actuando por aí. E fixeron tamén unha charla sobre ciencia, de a explicación científica da risa, de por que nos rimos a nivel biolóxico, que desperta no cerebro para que algo nos faga gracia. Fixeron como unha charla e veo a Gata Schrödinger, Quantum Fracture, veo Javier Santalaya, e tamén había cómicos, estaba Luis Pedreíta e tal, e entre todos fixeron unha tertulia. E despois había un cómico mexicano que me gusta moito, que se chama Carlos Vallarta, e funo ver, e ali coincidín con eles, con esta xente. E a Gata Schrödinger e o Crespo de Quantum Fracture se me quedan mirando e dicen, hostia, Pablo Messi, en plan, ostras, me conoce, sabe o que che digo? Ainda me tío. sigue, a veces me choca cando alguén, joder, conoceume Ernesto Sevilla. Buah, E eu xa dixen, xa está, tío, xa me pasé el juego, xa está, tío. xa me rindo, cerro aquí a partida, ¿no? O sea, tampouco é que non se acordaba o meu nombre, pero sí que salícheme en TikTok ou en Instagram, non sei que me dice. E eu, joder, sabes, eu o feito de poder acceder a esta xente que eu tanto idolatro e que tanto sigo e consumo o seu contido e me río con eles, e que de pronto me coñezan, digo, eu me quedo parvo, tío, o que fai as redes, tío. Pero bueno, pasaría semellante, tío. Ti pasou algo así? Eu, a ver, sí, parecido. Hai que ver que, claro, que esa peña, ao mellor que, sobre todo agora que, bueno, que cada vez, non, pois estás como máis ese alcance, e sobre todo aquí personalidades, sobre todo cas galegas, tío, que ao mellor vía de pequeno, ou, xa, mira, a mí fixo moitísima ilusión, pero foi moitísima, eu son moi fan dos Heredeiros de Trosa. Hostia. E ben fixo moita ilusión o contacto con, o sábado estuve con eles, el Lino Camerino, e para min é como, sí, que é unha tontería, que ao final son super accesibles. Non o é, tío, se Pero- están os teus ídolos, tío. Tío, e dixo eu, e trátanme como un hijo, sabes, é como unha tontería. Sí, tío. E dixo, tío, en que puto momento está pasando isto? Sí, dá moi... Sabes, que dixas ti, Dios! Fai moita ilusión, sí que fai. É surrealista, tío, a min eso pétame totalmente a cabeza. Pero a min foi tamén me generou moito unha emoción xa, por exemplo, cando fomos a Bruselas, tío. Sí, con taxos e fillas e... E todo foi como... Hai veces que me digo, que cojones fajo eu aquí? Sabes? Sí, no. Sabes? Eu síndrome de impostor este de... Se pode ser, tío. Os seus son un matado de hordas, estás con esta mentalidade. Espera, séntate. Eu estaba ali sentado e digo, joder, intento como... Estou comendo pizza, Sí. Cas tanxogueiras, cas fillas de Casandra, Os de Terbutalina e os de Nijuri. e de Nijure, sabes? Eu crecín moito, sobre todo, foi heavy, tío, porque me durou na pandemia, porque empecé a vídeos no COVID, estábamos todos confinados, entón non tiña un contacto Directo que xente. claro, eu vía números medrar e dicía, buah, que pasada, tú, Sí, pai. isto pode tirar moi ben, a ver cando salimos do confinamento, podo empezar a actuar outra vez. E acórdome, cando foi que sacaran as mascarillas pola calle? 2020.
2022, 21. Sí, por aí. Final do 21, 21, por aí. principios do 22. Pois aí, acordo que tuve que ir a Coruña, aparquei o coche ao lado do Castelo de San Antón, e tuve que ir hasta, non sei, hasta o Obelisco, por esa zona. E dos que habrá 20 minutos camiñando. Nesos 20 minutos andando, a mí jamás me paraba nadie por la calle, jamás. Pararonme igual 30 personas. E pasei de... Claro, porque ca mascarilla non te reconocía. Pero o día que saquei a mascarilla, e podía andar sen mascarilla por primeira vez pola rúa, a xente reconocíate. E cheguei ao Obelisco acordo me dicindo, que cojones, te? E aí foi onde dixen, isto é máis grande do que pensaba. Isto é real. Sabes? Non son números, nada máis, é xente. É xente, tío. Sabes? E sobre todo, claro, pásanos que temos unha audiencia sobre todo de aquí. E non sei, tío, e aí foi onde dixen, joder, por fin, sabes? Boa. Que era algo que levaba tempo buscando, Buscando, sabes? Ter unha zona para poder... Eu sempre quixen eso, alicarme á comedia, eu nunca puidera hasta ese momento. E xa aí cando dixen, vale, se me coñecen pola calle, xa teño un nivel para que siga poder vender entradas. Para poder vender entradas, tío. Claro, Cabo é a tua pasarela de Sí. entre xente. Total. É iso de ser o Teatro Colón. Cosas. Bueno, eso qué? ¿Qué es Eso- eso, tío? ¿Qué sentido está en eso, tío? Ese foi un soño cumplido demencial, porque aparte o Colón comentei no aquel día ademais que para mí o Colón é o teatro referente onde eu cando empecé a ver cómicos con 15 anos ou así, que os vía en YouTube e me aficionei a eles, despois cando eles viñan a Galicia tocaban en Coruña no Colón. Dani Rovira, o Eva H, o Berto, o Ángel Martín, toda esta xente. Eu digo, ostras, vou ir a velos, e sempre iba ao Colón. Entón sempre estaba no público mirando ese escenario en plan, buah, aí está o meu ídolo. Entón eu a actuar no Colón cheo e pensar que o mellor hai no público que está téndome de referente, igual que eu tuve en esa xente, e foi aí cando me emocionei moito e ao final, bueno, cando despedín, xente aplaudindo, eu viñen abaixo e... Guau, tío, normal, tío. Sí, foi... Incluso na previa, non estabas en plan... Acordo que cheguei tarde, tío. Porque tuvera que ir a... Porque parte do material que uso na función é unha piruleta destas grandes. E romperame. Entón fui a Marineda a comprar unha. E foi moi xusto, aparte había tráfico, porque era Nadal. Entón estaba a Coruña colapsado. Bueno, Coruña, imagínate, Vigo. Pero aquel día estaba a Coruña colapsado e cheguei como tarde. E cheguei como... Igual cheguei 20 minutos antes de abrir portas. Guau. Probei sonido así. De unha... E xa os técnicos, venga, empezamos, tal, abrimos puertas, eu así. E sabe, como disociado, sabes cando estás nervioso e faz cosas... É que gordos. Pasan as emocións. Buah, tío, fume cambiar, salín, demencial. Que bueno, tío. Buah, tío, que maravilloso, tío. Que joder. Buah, brutal, tío. Sí. Brutal. Ti como foi o teu... Como te des conta que ti pegaras? Pasoume igual que ti o tema da foto. Verdad? Pasoume o mismo porque, claro, pasoume igual que ti. Eu fui un COVID. Claro. Son un produto da pandemia. Bueno, son a hostia de Sí, noite, claro. Ocean Vicky, Ricardo de Lorenzo, Pepe y Lucas tamén. Sí, son Sí, pandémicos, non? son de pandemia. Porque, joder, deuche tempo, foder, a xente facía pan, non facíamos vídeo. É que foi unha idea de olla. É claro, eu que distí, non te contacto con nadie. Cando estabas ali, vías eso, medrar, e distí. E tipo, estes son bots, non? Tío, sí, ou... É posible isto que este pasando, o sea... Hostia, bueno, sí que impactaba porque vías eso, 1000. Xa, cando vi 1000 un día, foi... Sí. Que é isto? Sí, Que sí. tiña 20. Eran amigos. Sí. 20. E de repente pasou en horas a 1000. Bruh. Claro, Tía, foi de 0 a 100. Claro, e dixen, 1000. Que heavy. Que acaba de pasar? E dixen que eran 4000. E dixo eu, no. E aquí algo pasa. Aquí hackearon ou algo. Boa. Tives visitas e tal. Pasoume en Cancelas a primeira vez. E iba ca mascarilla. Ostras. Eso foi o que máis me empatou. Veu unha chica, dime. Arriba cos pais da miña moza. A miña moza. E vemos unha chica. Dai o golpe a televisión. Claro. É que digo. Non me ponga jaleja. É que digo. E a tipa dime. Eres Gabi? Eu, sí. Eu, todo pillado, porque quen é esta tipa? Xa, de que me conoce? De que me conoce tal. Vai explicar. Eres de TikTok.
E a seguinte xa pregunta foi: "Pódome sacar unha foto contigo?" Buah, chaval, es que... Sabes? sí, claro. Es la que toma fotos, nunca sabe muy bien cómo... Sabía como... ¿Sabes? Hecho así, tío. Tío, tes algunha anécdota medio turbia que che pasou con alguén? O sea, que dijaste, tío... Así con alguien que nos siga y tal. Sí, claro. Mira, hay una... es que no sé si decirlo porque igual es esto, pero... Señora X ou señor X... É unha persona que sempre que actúa en Galicia ven. Ah, vale. Ven verme, sempre. Veo, igual me viu, non sei, 25 veces. E sigue vindo. É o mesmo monólogo. Porque é un show, é un mês e mes. Que ahora xa retirarei este ano. Pero, claro, se ves a todas as funciones, é como, Dios bendito. Que fundación. Eso é moi... Xa... Next level, Claro. E de festa pasou xa algo? De festa. Alguén que o mellor que se sobrepasar ou... No, a verdad que suelen ser, sí que hai algún pasado e tal que se jaran, pero o fondo. Non, que non. Bueno, unha vez pasoume, iba pola rúa, e de repente noto que algo me agarra o brazo, pero, o sea, o hombro, pero fuerte. Rollo, pum, e me para en seco. Ostras, tío. Sabes? Eu gírome e é un tío altísimo, con 1,90 m e pico, grande, sabes? Aparte ancho. E mira así con a cara de... E sin dicir nada, só fai así. Sin dicir nada? Sube ao móvil, saca unha selfie, eu cagao, se pollo, con a cara de unha liebre cando lle dan as largas. Sube, porque pensando, me iba a calzar unha hostia que iba a levantar a mão pa... E o tío quería unha selfie, pero non dixo nada. Enganchoume, eu gireime asustado, ele levantou así o móvil. E marchou. E marcha, e non dixo nada. Eu quedei en plan, what the fuck? E foi madre. Tío. Sí. A ti te Por favor, non facer eso, tío. É heavy, É heavy, tío. A ti pasa show, Igual tiña algún problema, sabes? É igual, sí. É de festa, sempre bastante respeto. Te que dicir, o típico mellor que... É un 98% dos casos, ás veces tamén, sempre. Perdona, non te quero molestar. Sí, sempre. E incluso borrachos, Sí. Que me veñen así, con moito tal, Sí. Eu, a verdad, que non... Eu de festa, é verdad que sempre tiña o medo este de... Joder, porque sabemos todos o que implica o mundo da noite, é que estás máis desinhibido, é verdad que tamén cando che piden igual máis fotos, que de día é... Ou... Dous están falando entre isto falaramos, lembro. Había dous así falando, tal, nunha terraza, tal, nesto vente. E colle, sempre hai un que saca o móvil. Está así 2 minutos e despois fai. A min iso flipame, tío. Eu estou en plan, con café ao lado, en plan, pensando, non vos estou vendo para nada. É que ese tío... Rollo, nótase. Tense preguntado, rollo, eres este? Tense feito eso? Sacancho o móvil. Eu dixo, non, é meu irmán. Eso me dixo. Sí. Non, é meu irmán, tío un irmán gemelo, tío. No, sí. E quedan todos pillados e no, tío. Vale. Depois iso, xa dixo, no, tío, no, son. Pero... Bueno, e non se dicen confundente, rollo, eres, e dincho outra persona. Quen che di que eres, tío? Guismichu e Peldaños. Pode ser, pero falta xe bigote. Pero si tes a veces deixo bigote, pero... Tes aire Peldaños. Lis. Hostia, non me veixo. Sí, que tes unha... Agora, Dios, agora que dixetes... Te sacaron... Foto! Entón ben, sabes, un pitico, chicos, él, hostia, Sí, sabeu, tal. Hai un momento ególatra. En esto veñe, foto, Peldaños. É un blanco. Hijos de puta. E a mí me toca os collos. Peldaños. O Wismicho tamén me dicen. O Wismicho, uff. A ti quen che din? Adivina. Moi top, moi grande. Hostia. Tu eches con él. Tuve con él. É galego e é de redes. E grabou con Pepe Lucas. Hostia, e é comedia? Sí. Xurxo. Por que me dite con Xurxo? De unha, tío. Dis? Moitísima xente, tío. Hostia. E non vexo puto parecido, tío.
Ah, claro, Xurxo, joder. Dime, eres Estuve con el Xurxo onte. Carreño? No. É que non así fan. Para faz vídeos. Xurxo Carreño. Xurxo Carreño cada 2x3. Eles siguen a 3 ou 4. E entón, depois cando ven persona, confundes ou non. Porque se o pensas, a min é raro que me coñecen o nombre. Dicen, eres o de Crepúsculo, ou eres o de... Claro. Eso mola moitísimo, eres o de Crepúsculo. Eres o de Crepúsculo, ou dicen o de... Eres o de... Porque claro, según o vídeo viral que ten nese momento, acórdanse de ti. Eu fixo moita gracia. A veces acercaban, o sea, o ano pasado acercabanse e me decían, tú eres o da mosca que se estrella contra a ventana. Porque fixen un vídeo Sí, vino, videazo, por certo. dunha moscas en verao. E é, en plan, cando entra a mosca e vina pa a ventana, unha que está aberta, que está pecha, e vaise contra, que é o mítico que choca. Eu quixen facelo, digo, vou facer bien. Eu metime unhas hostias, salime un chichón e todo, contra a ventana. Son reales. Son reales. Que dixen, pode quedar mellor, vou repito. E vin así, e toco, me bulta, e digo, mellor non repito. Pois teño que ir a un gesto. Pero, hostia, non existen 7 millóns de visitas. E o vídeo petou, e dicen, tú eres o da mosca que se estrella na ventana. E un plan, guau, que legado lle estou deixando a miña descendencia, é increíble. Por favor, tío, eso sí que é top, Iso é... Eres o da mosca que se estrella? Estrella contra a ventana. A ti garaxe diso? Eres o dos coches, sabes? Os coches. Eres o dos coches, eres o de tráfico. E dixo, non teño un compraventa. No. Eres o das verbenas. Ah. Eres o de Galicia. Eres o de Galicia contra España. Tamén. Claro. Moito pensa aí. De feito... A mí o meu favorito teo de... Pon aí, dalle unha hostia á televisión que non me pon a jaleja. Tamén é un dos meus. Teño que dicir, son a pai mal. É un dos meus. Ese máis o dos percebes. Teño un que é con a nena que fala en inglés. Sí. Para min é un dos meus favoritos. A ti gustache moito e tal. Sí. Moitísimo. Estás moi guai. E agora xa visualizo, gracias, tío. Xa visualizo un pouco en plan o vídeo, pues, para ter este plan, un 0,5 aquí. A veces xa falo un pouco como cando fago vídeos con Pepi Lucas ou isto. Opa! Oi! Morreu. Se va! Non pasa nada. Temos aí ese. Guai. Temos aí. Cando fago así vídeos con alguén, sempre digo, facemos este plano, tal, non sei quanto. E sempre me dicen, hostia, pero non estou interpretando este giro, tal. Sí, despois vai ter sentido, ti fáime caso, facemos así. E como traballades aí? O que? O sea, os planos e todo eso. Vos. Claro, sodes 3 cabezas. En Pepe Lucas, sí, tal. Sí. Sí, depende, imos preguntándonos como queres que quede mellor, ou gravamos en plan 2 segundos e despois dicen, vente velo, e así ves como te queda, pois non, abre máis. O sea, respetades a opinión dun dos Sí, non? sí, solemos estar de acordo, de todas formas. Aparte tes un rollo moi bastante similar, que é a hora de tanto de editar como de pensar. Sí. E eso notas, esa conexión notas nos vídeos. Sí, Moitísimo. eu con eles, a verdade é que son 10 personas, todos Pepe Lucas. Como chegaches a conocervos? Tío, pois, a mí salieronme por TikTok, porque salime un vídeo deles, que sempre yo digo, que era unha noticia da Voz de Galicia, que decía un novo dispositivo teledirixido para os socorristas na praia. Entón, como unha especie de barco que mandas con un mando a distancia e podes chegar para que alguén se agarre e salvalo, non? E facía unha parodia de eso, en plan, hostia, hai unha foganda aí, trae o chirme, te tiraba a plancha esta que te enseñaban para aprender a nadar. Sí. E poñía unha desas, e entón decía, a ver, dalle aí, e tiñan un mande, daban, non vai, hostia, cambia as pilas, joder, tal, e cando lle funcionaba xa fogano, tipo. Era unha parodia, unha tontería, pero fixome moitísima gracia. É que esas estupidetes son... E escribí, digo, que vexo que... O sea, xa se notaba que tiñan acento. Estos son de aquí. E non sei por que tiñan na cabeza que eran de Carballo. Non sei, porque vía que estaban na playa e será razo, baldallo. Eu tiña esa vibra de onde sodes? Escribo e tal. E me dicen, hola, que tal? Sí, nós tamén te vemos a veces nos vídeos. Somos de Miño. E digo, hostia, joder, pois un día temos que dar para facer un vídeo. E foi así, tío. E dixeronme, vente. E invitaronme a Miño, sin conocerme nada, meterme na súa casa, presentaronme a súa nai, deronme de comer. Rollo, todo falado por TikTok, É que eso que mola, tío. Esa conexión foi increíble, tío.
Isto foi en Nadal de 2021 para 2022. E moi ben, e a nai fai un arroz con leite, Gosta o arroz con leite? me flipa. E ela fai no mellor que provei na miña vida. En serio? Esa muller, sí. Outra cousa, conoceches alguén que idolatrabas ou algo? E que se chipeu. Que se me caera. Sí. Jim Jim Carrey. Carrey facía monólogos no seu día. E se ora Jim Carrey ten un sótano con nenas de 14 anos Brr. É e que por eso me gusta tanto. Por eso non fa... é que de feito Esa é a razón. esa é a razón porque se Pola cal me Jim gusta Carrey, joder. Claro. Sí, señor, tremendo Jim Carrey, fomentando a infancia, Claro. porque un neno non é cultura. Aí onde estamos con o sistema. Non hai frescor. Ti crees que che afectaría a hora de velo? Velo en persoa. Sí, ou coñecelo, ou incluso desfrutar do seu contido. É que eu creo que é unha persoa tamén que cambiou moito ao longo dos anos. Porque ele creceu facendo stand-up. Porque seu pai tiña unha sala de comedia e de actividades, había burlesque, había de todo. E despois ele pasouse ao cine, que foi onde petou. E despois, fai uns anos, ganou un Globo de Oro, e despois ganou outro, e despois deixou de facer pelis de comedia, metese máis en dramas. E despois xa directamente salió un show do cine. E vai, xa está millonario e perdido, sei que pa que o quere, pero un ano chamaron para entregar el o Globo de Oro do outro ano. E el foi, e deu un discurso que era en plan, eu acórdome cando me nominaron ao Globo de Oro, e dixen, wow, ojalá ter un Globo de Oro, se tuviera un Globo de Oro, xa estaría feliz. E deron un Globo de Oro, e dixo, xa está. E depois nominaron outro Globo de Oro, e dixo, joder, un Globo de Oro está ben, pero se tuviera dous, aí sí que estaría completo. E deron un Globo de Oro segundo. E despois foi aí cando empezou a lanxarse do cine. E é porque o tío dicía, e depois pensei, joder, se tuviera outro terceiro Globo de Oro, aí sería ainda máis feliz. Dios. E depois foi onde caí na conta. O mellor tanto un Globo de Oro non é como fai feliz. O mellor non é aquí onde ten que buscar a felicidade. E dai se apartou e reenfocou a súa vida. E agora ten un punto de vista máis non sei, máis distante, con máis prudencia, ¿no? Toma a súa vida e enfocouno desde outro punto. E agora o tío xa non se retrata como esta persona que todo o tempo payasa. Sabes, como esta sensación de que tens que estar continuamente facendo facendo risa, como que parece que é o teu rol 100% tens que facer isto porque senón non sirves. Tamén nos pasa cando nos paran, se che pasa que eres de TikTok e quedanse a ver se faz algo, en plan baila, bufón. E non, bueno, eu sí, tamén me gusta fazer o payaso, tamén me considero unha persona que me gusta pasar o tempo, estámoslo pasando ben agora, botando unha risa. Pero, joder, hai momentos que non me apetece, ou non sale, ou o que sexa. E eu creo que é importante que os cómicos enfoquemos ese punto e o abracemos, porque senón nos pode comer a olla. E hai moitos cómicos que se che come a olla, pode acabar nunha depresión, que é moi común. Hai moitos cómicos que acabaron pues mal, pues desafortunadamente, por isto. Robbie Williams foi un caso, que tamén é un actor moi parecido ao estilo que tiña Jim Carrey, e ele levou no extremo, sabes? E hasta un punto onde non puido máis, porque xa non... A comedia que facía acabou non comendo a sí mismo, porque non puido abrazar a súa parte que non facía tanto rir. É que é gigante. E iso cómete por dentro, non é normal, estás xogando a ser alguén que non eres, realmente. Importante é distribucionarte. O ti vas a escola? Eu agora mesmo non estou indo, pero sí que foi no seu momento. Pero despois de redes, durante redes. Non foi pola red, foi por unha ruptura e pues, unhas cousas que tiran aí, pero sí, tamén enfoquei un pouco, mira, ao mesmo tempo que me está pasando isto, era ao mesmo tempo que estaba no punto de máis crecemento. Foi cando estaba mal, por outro lado. O sea, que fíxate que ao mellor laboral ou profesionalmente te está indo moi ben, pero personalmente estás jodido. E ao revés, ao mellor sinteste moi ben e o traballo non estás no teu momento mellor. Pero bueno, a vida é así, sabes? Tens que conxeniar todo, non sempre vai ser todo color de rosa, e tamén é algo que tens que xestionar. Tú sí que vas a terapia? No, estou buscando.
Estou buscando porque tamén ter un psicólogo tamén é importante, o sea, non todos os psicólogos conectas con eles, sabes? Ao final é outra persona que tens que conectar con ele. Sí, Eu fui un fai tempo, sí. fai anos tamén, bueno, por motivos incluso estudiantiles. Mira. E tal, pero é moi guai. Pero eso, quero ahora tamén, antes de, porque isto é como un ordenador ou algo, sino eu teño símil ese, limpiar antes de que teñas tanto polvo que pete o procesador, a ver, todo. Claro. É que non hai que ir cando estés realmente mal, Xa. tens que ir xa Para ir. pa tanquear o que che pasa, tío. A muerte. Claro, claro. Porque ahora mismo eso, estás aí carreleando con todo aí é unha animalada, E agora, bueno, para rematar, teño unha pregunta clásica que vale, como estamos nun coche, cal é a última vez que fixeches un coche, tío? Que trallei un coche? Sí. Dime, a semana ponte. Te imaginas? Buah! O xa noite. O verão pasado. Verá pasado. Verão pasado. Crees que é un posible? Se a verdade que facía tempo que non facía tempo que non o facía, tío. E crees que É moi tinella, sabes? É algo moi de 18, 19 anos. crees que é un posible? Non está tan mal, tío. Temos o morbo, non é? A ti? É que agora o sei que a parella estaba netando unha cama. Xa, tío. Tío. Che unha edad onde xa non todo bastante. Tío. Pero tamén, chico, foi unha quentada, rollo, pillóunos aquí. Claro, claro. Sabe que, chico, non foi en plan, vamos ao coche. Non estábamos na casa en Netflix. Eso. E dixemos, vamos hasta o parque. Que é eso, tío? Baja yo gitano para que non nos rayo o coche. E aí se atrallamos. No. Isto foi, rollo, estábamos nun viaxe, un viaxe longo de Torrevieja a Madrid, estábamos de volta. E dixemos, aquí, vai ser. Era un descampado random, ali foi. Non descampado. Un descampado. E pasou un fulano con un tractor e todo, merda. Para de noite. Pillóunos en bragas, literalmente. No, era de día, tío. De día. Tentaba o sol. Eso. Boa, ainda por riba, tío. Tentaba o sol, empañamos los cristales. Mi madre, salín de ali deshidratado. Agua. Tuve un pouco de ver para Torrevieja para beber un Mediterráneo más. Pero bueno, ao final acabei bebendo, Próximo capítulo en X vídeos. Yo estaba sin grabar, desafortunadamente. Iba a ser bastante lamentable. Hostia, O sea, iba a decir... rollo tortuga, Sí, infalible. As tortugas, Que máquinas de sexo. Buah, increíble. Impresionante. Como traen os cabrones. Increíble. Mundo animal, Mundo animal. É asqueroso, tío. Sabes que as ardillas teñen garfios no carallo para engancharse dentro? As ardillas. Sí. E os gatos tamén creo que teñen pinchos. Os gatos tamén? Creo que sí. Ah, por eso berrean tal. Sí, creo que é por eso. Ostras, tío. Que dolor, ¿no? Tío. Bueno, o sexo é asqueroso, se pensas, É introducir unha parte do teu corpo dentro do corpo de outra persona. É asqueroso, se pensas. Moi. Sí, ten algo aí, un punto medio calañero, ¿no? Se vos a pensar que dijo, ay no, yo no bebo del vaso del otro. Sí, o meme este de... Pues comiendo ahí algo. Yo comiendo el culo. Mi amigo a las 10 de la noche limpiando el vaso del que bebí yo. Mi amigo a las 6 de la mañana comiendo el culo de una peruana. Era un rollo así, tío. Tío, é que... É real, é que é real. Ai, no. Sí. Tío, non sabes, incluso onde meteu a boca, xa mo real. Home. Onde meteu a boca, xa un día vomitou xa media hora, tío. Xa, tío. Bueno, Pablín, chegamos ao noso destino. Chegamos ao noso destino. Foi un placer. Que tal, tío? Moi ben. Un bo paseo. Unha boa charla. Que bon rato, que bon amigo. A mí é un placer, tío. Verte, Pablín, foi unha charla genial, tío. Moitísimas gracias por estar aquí, aguantando aquí. Sobrevivimos. Vamos. Gracias por convidarme. Nada.
Pode proceder a sair de coche, que estou hasta el carallo. De repente, chimpa, Estos putos. Oye, gracias, Bueno, vémonos ahora, Veña. De aquí. Hasta ahora. Hasta ahora. Cuídate. Invitas ahora. Ahora, sí, ahora vamos a salir. Un chupete jaso. Vamos ao descampado, ao Torrevieja. Próximo capítulo en Porja. Veña, chao, tío. Pabliño Eixe, qué maravilla de tío, Están pitando aquí o coche, a ver si vou mallar o no coche. Pero bueno, aquí estamos. Un bico de mañana.